teri ala ye min kɛ ile ye ni ne tun y'o sɔrɔ duniya kɔnɔ don kɔnɔ tun y'a fola ale ka wale ɲuman dɔn mais tu sais bien ale le ye se ko caman na musolu ala ye bange de se kaw ye ko barika kana den bɔrɔ min ye daraja ma ye nka nin bɛɛ ye ko ye mɔgɔ le y'a bɛɛ fɔla Hai unhas semanas recibín un correo electrónico no que me poñían sobre a pista do retratista de Cachóns, un personaxe que parece ser que é incluso unha referencia para fotógrafos de hoxe. Eu dixen, pero Cachóns é unha aldea pequeneira, nunca oín falar dese señor. E pensei que sería un erro, unha confusión. Pero cando falei con meu pai, el dixome, si, home, houve un fotógrafo, vivía ali arriba, e iso a mellor hache de saber Evangelina, que eu era moi pequeno, eu non me acordo, pero ela ao mellor sí. E decidimos falar con Evangelina a ver que nos pode contar sobre o retratista de Cachóns. Agora, corta. Sarabe ala bolo kane kumeni bolo ye bolo fila barika mane fa yesi ki yoro ninema yoro mi sumale yene kumeni te mitai ne konkonoro. Nasci baixo, na casa. Ah, bueno, pero sempre viviches en Cachóns. Non, viví en Cachóns, sí. Toda a vida. Así naquela casiña que estaba lá arriba de Teodoro. Sí. Bueno, casiña o que agora queda. Son silvas. Pero foi ali onde nací. E viñemos para aquí, tiña os 6 anos. Eu tampouco che digo, acórdome dele, de verlo aí diante da porta. Así, puñía un telón por detrás. Tiña como se foron unhas... que che vou dicir, unhas flores, un paisaje. Sí. E aquele é o que puñía para despois puñir a xente diante e sacaba a foto ali. O sea, que viñan aquí xente de fora, a Cachóns? Viñan. E aos domingos había por aquí, víase moita xente. E de cando falamos isto, Tom? Ai, pois isto teño agora 78 anos, E tiña 6 anos daquela, que tuvera 7. Sí, o sea, hai 70 anos de... Hai menos 70 anos. 70 anos que casi ninguén tiña unha cámara, que hoxe en día todos andamos... Non, por eso che digo eu que aquí aos domingos había xente de moitos lados que viña a sacar fotos. E viñan aquí a esta casa da... Sí, viñan aí. Increíble. Sí. Díxome Eugenio na pre-entrevista que che fixo onte. Sálvame de luz. Que usaba moitas mimosas, non sei como que era, como fondo. Bueno, sí, tiña tamén aí por detrás, onde ten Juan o camión, malo corpo ese de Antonio, había unha barbaridade de mimosas aí. E cando era o tempo que estaban floreadas, algunha vez facíalle de telón aí. En vez de sacarlle aquí, sacáballe aí á beira das mimosas e salían as flores todas. E a vos fixo fotos algunha vez, non te acordas? Eu ainda lle falei a Isabel, eu penso que algunha que debía de haber, pero sabe, Dios onde irá, non che sei de ningún. Porque, claro, quen me falou desto, faloume, dixo, os fotógrafos importantes para min foron o Rápido, que sea de máis para aquí. Sí, este é de moi rápido, é de moito máis para acá, É o de Cachóns, e claro, cando hai un de Cachóns, quedei así... Ti sabías que o víais, a ver, sí. Porque aquí... O finado retratista, claro, porque era retratista, chamaban o señor Ramón. Teri ala ye min kɛ ile ye ni ne tun y'o sɔrɔ duniya kɔnɔ
Dongolo tunya fulali ka wale nyumando. Mais tu sais bien, alili se kuchamana. O que tinha moi mal xenio. E a xente se non se lle puñía ben, logo se enfadaba. Había que estar, sí. Pero Había que estar quietos. había que estar quietos e poñerse conforme ele mandaba. E as fotos, claro, os exteriores e tal usaba os da casa. Se poñía aí a xente fora, Sí. unhas telas e unhas... Aí diante da casa, aí é onde poñía. Sí. Kamaja kamara modenu kubarika alu kamara. Dirisa kamara yeneta kayanga. Ese morreu ele fora sacar unha muela, según contaba. E infectouse a cara, tiña a cara infectada. Pero chegou a hora de ir a afeitarse, ele foi-se afeitar igual a cara afeitada. E fora daquilo, non foi, a xente dixo fora daquilo. E ele morreu daquela. Kubarika nesewara. Claro, non supoño que ten que estar enterrado aquí, pero Sí, serían destas tumbas de... claro, serían na terra Ni letreiro, ni nada. por eso. Despois, o home ainda che viveu, porque despois ainda compraron un motor, o finado papá é máis ele, un motor destes de... Cando era para Santa Eufemia, poñíano lá arriba onde a casiña esa que agora é un bar ou un restaurante ou o que é. Sí, un bar, ou son domingos. E eles proporcionaban luz. Iban a San Andrés, a Angustia de San Andrés, e facían luz tamén, bueno, con motor ese. E ao final o papá era o que lle axudaba. Que estaban metidos Sí, na industria. Papá tamén decía que era do moi máis xenio. Ás veces que estaba traballando e a xente, claro, a meterse diante, e ele enfadábase e malia sentido. Eles non eran daqui, viñeran para aquí, ou eran A daqui, non muller sabes? era aí, debía ser descendientes aí de Cerdeira, entre Cerdeira e Reis. Tiña familia en Reis. Eles isto alquilaron ou Sí, arrendaron? isto xa era da de Fontes, xa era da señora Dolores, que compraran. E despois arrendaron ya a ela, e tiñan a ela. E cantos anos botou aquí, sabes? Así máis ou menos, non sabes. Non sei, Pero bueno, ainda estuvo tempo, non? Tuvo. É que costa de imaginar daquela, o sea, hai esos 60 anos, 60 e tantos. Ai, pode haber. Xente que viñera desde lonxe, Sí. nos medios que había daquela, que había daquela, a andar é o que viña o mar deles, porque era así. andar para sacar unha foto aquí. Sí, pois era así. A mí contácheme que iba a Santa Eufemia, non? Iba, acórdame, sí, vir a Santa Eufemia. E puñía, sabes onde puñía o carro fandiño, aquí con traballo. Sí. Bueno, pois ali, ao pasar o carro do fandiño, indo daqui, había uns portales que debían ser daquelas casas de dentro. Sí, Claro. antes de haber esa E montaña. ali, pois, hoxe digo ali, máis ou menos naqueles portales, ali puñía o seu... Teri ala ye min kɛ ile ye ni ne tun y'o sɔrɔ duniya kɔnɔ don tun y'a folale ka wale ɲuman dɔn mais tu sais bien ale le ye se ko caman